Unha cousa que penso que é moi importante na xeración miña é que de moi cativos vivíamos nunha educación segregada, que de algún xeito é mandarte un mensaxe de as nenas están a recibir unha educación diferente da túa. Agora mesmo é unha cousa totalmente anacrónica, que non ten ningún sentido. Penso que sí que hai avances, inda que exista a educación segregada. Por exemplo, o meu fillo está estudiando no mesmo colexio que a min, pero compartindo espazos coas nenas. E sou totalmente consciente dos privilexios que goza o xénero masculino históricamente nos cuidados, na educación dos cativos. No meu caso, a miña nai quedou na casa e o meu pai iba a traballar. Evidentemente, iso cambiou moito, pero falta, penso que moitísimo. No meu caso, tento facer, pois, aportar o meu graniño de arena. Teño un par de días nos que utilizaba para cuidar dos meus fillos, pero ainda así penso que en absoluto está acabada a igualdade nese aspecto. Hai moito que facer, pero penso que hai algúns motivos para a esperanza.